carro, loitando contra o mar. Ou as gamelas de Ares que nunca naufragarán. Catorada enchontada dun frío que nin días. Unha resistencia en Monte Alto é unha nova ocupación. Vencer en Carballiño, como sempre se nunca. Ir vendo crecer a Iñaki a golpes de rock and roll. A mocidade activa do noso Valmiñor. Perra para facerse oír. Historias dunha terra de cucas e de mar, que xuntos coñecemos nas voltas que a música nos dá. Camiñar e facer camiño, escoitar, aprender e compartir. Facendo o camiño andar na volta que a música nos dá na cabeza. Amizade, xente ceibe, como o vento ou as ondas do mar. Un vento rebelde que ven de lonxe agora. Nos nomeamos no furacán. E agora que sone a música da colectividade coas súas historias de cunca terra.